Bueno, moi bo día a todas e a todos. Un día, ademais, que é para loitar contra algo que ten que poñerse fin, que é a violencia contra as mulleres, que estamos no século XXI e aínda queda moito por facer. É a labor dos homes estar ao lado das mulleres e facer todo o posible para que mude o que está a pasar nesta sociedade. Como tamén é posible cambiar o que está a pasar nesta Deputación Provincial. O título da moción xa o di todo, para adecuar a legalidade aos procedementos de contratación da Deputación de Ourense. É un título suficientemente ilustrativo da situación na que nos atopamos. E resume perfectamente onde está esta Deputación e onde debería estar unha administración pública normal, xa non digo ni moderna, que sería aquela en que os fondos públicos se distribuíran de acordo que establece a lei. E isto quere decir que os procedementos discrecionais non foran a norma, senón que foran a excepción. E isto non é algo que diga eu, obviamente, isto sabe todo o mundo. É algo que, ademais, a propia Deputación, cando vai a outros foros, defende. Pero que, cando chega precisamente ao seu ámbito, o que propugna é justamente o contrario, é dicir, unha política onde o amiguismo, o darlle fondos aos concellos que son da mesma corda política, e o empregar cantidades que, de verdade, son chamativas, é o que realmente é a norma nesta Deputación. A palabra caciquismo, que se emplea de modo banal e se repite moitas veces, pudera pensar calquera tamén que é un atavismo, non? Pero, tristemente, é unha palabra de máxima actualidade nesta administración pública, porque se emprega, igual que pasaba nas Antillas, igual que dicían os propios reis nunha instrucción do ano 1588, onde decían que había que tratar dun modo especial as persoas que eran os caciques naquel lugar, e que despois na restauración borbónica, nos finales do XIX, nos principios do XX, pois se empezou a empregar cando determinadas persoas, Romanones era un deles, era acusado naquel momento de políticas clientelares e caciquiles. Eso que está desterrado de outros lugares é o que temos aquí hoxe enriba da mesa. Na propia historia deste mandato, podemos decir que dende un primeiro momento xa falamos do que estaba a pasar. Levamos unha iniciativa no 2020 que nos pedíamoslle que se fixeran contratos de modo acorde coa legalidade e que se deixaran de repartir os fondos de modo clientelar. Despois, no ano, mellor dito, un pouco antes, pero no ano 21 houve un informe do Consello de Contas que se refería ao que estaba a pasar nesta Deputación no período 2003-2019, e onde decía que deberían utilizarse pluralidade de criterios, decía que deberían darse preferencia aos procedementos abertos, decía que debía evitarse a contratación menor, e todo isto redundaba en que, ao non cumprirse, o que acontecía era, primeiro, que constatábase unha ausencia total de planificación e, segundo, que os concellos non melloraban a súa situación, nin os favorecidos, nin os perxudicados, ningún deles. Claro, a Lei 9/2017 de contratos do sector público e as directivas europeas dos anos 2014, que todas falaban no sentido de facer unha contratación transparente, dunha contratación onde todo o mundo soubera cales son os criterios que se utilizan e facer procedementos abertos, é obviada por esta administración pública. É difícil que, máis alá das recomendacións dun Consello de Contas, que é un órgano consultivo, e do estupor xeral que hai na administración do Estado ou en calquera lugar, incluso mesmo autonómico, que ve como traballa esta Deputación, digo eu que é sorprendente que isto aconteza e que tamén que a propia normativa non permita actuar legalmente contra este xeito de actuar. Éticamente non fai falta decirlo, ou moralmente tampouco é necesario, porque isto é absolutamente reprobable. Coñecémolo todos os que estamos aquí, incluídos os desa bancada e a propia presidencia, que é o encargado de manter estas prácticas. Un día sí e outro tamén, un mandato tras outro. Hai unha instrucción da propia Deputación Provincial bastante recente, onde di que debe justificarse motivadamente que non hai fraccionamento nos contratos, só pena de que non lle dé para adiante, que non aprobe ningún outro procedimento de contratación. Isto ven derivado dunha sentenza previa
que empece a poñer en riba da mesa os problemas por os que está a pasar esta Deputación cando non sobrepasa ningún dos filtros, de momento morais, éticos, normativos que deben utilizarse para levar adiante a contratación. Cal é o resultado? Nos pedimos a intervención un informe sobre o que aconteceu cos contratos nun período recente. En 24 de marzo de 2022 é cando se emite ese informe para preguntarlle cales son as baixas nos procedimentos de contratación, non? E de 12.768.855,93 euros a baixa de 1.115.663,61 para a Deputación Provincial. Estamos a falar dunha baixa dun 8,73%, 0% para os concellos, obviamente. Porque estamos a falar de plans provinciais, e nos plans provinciais todos aqueles onde non duplica a cantidade os propios concellos e así sobrepasan o linde do contrato menor, e desta maneira teñen que facer procedimentos abertos. No resto, que é o que utiliza a propia Deputación Provincial, todos procedimentos por contratación directa, aí non repercute ningún solo euro de baixa, desa pequena baixa. Todo o mundo sabemos que por procedimentos de concorrencia competitiva entre un 15 e un 20% ás veces é posible aforrar. Aquí queda sen un miserable 8,73%. Ano 2018-2019, 7 millóns de euros en contratación menor. Ano 2020 ata hoxe, 14.798.382 euros en contratos menores, 9.606.949 adxudicados a 5 empresas. 5. Por que esas 5 empresas? Creo que vai sendo hora de que explique a presidencia da Deputación Provincial ou directamente ou a través do voceiro quen lle plazca. Debería explicar á cidadanía de Ourense por que 5 empresas e por que esas 5 empresas son as que se levan esa cantidade. Por que se levan 262 dos 425 contratos? Por qué? Manuel Viso e Hijos, 2.896.024 euros en 75 contratos. Camiños de Ourense, 2.575.564 euros en 68 contratos. Coviastec, 1.770.768 euros en 51 contratos. Explotacións medioambientais, 1.201.301 euros en 31 contratos. Cruzval, 1.160.289 euros en 37 contratos. O máis curioso, que as obras deben ser as que marquen os importes dos proxectos. Pero aquí é ao revés. Aquí son os importes dos proxectos os que marcan as obras a desenvolver. E aquí ven a máxica cifra, que non ten ningún set. Esta vez é curioso, porque a presidencia non tuvera ese detalle. E aquí sale 39.669,42 euros. Dá igual o concello, dá igual a obra. Esta é a tarifa plana. Unha tarifa plana que supón para Viso, para construcións Viso, 54,275 contratos. Por qué? Tamén nos teñen que explicar por qué. Por que un 72% das súas contratacións teñen esa máxica cifra. En Camiños de Ourense, outro tanto. 48 dos 68 contratos acumulan un 70,6%. E, por exemplo, simplemente por citar unha máis que non nos quero aburrir, non é necesario. En explotacións medioambientais, 23 dos 31 contratos a mesma cifra, 39.669,42. Xo adiantou antes o meu compañeiro ourentino, o 74,2%. Vamos ter tempo de falar de máis cousas, eu agora voume deter, pero van a ter a oportunidade de explicarnos a todos nós como se chega a esta contratación e explicarnos os demais, os constructores que quedan por aí, que non poden optar, que nin teñen posibilidades porque eles non son quen e porque esta Deputación actúa como está a facer. De momento, máis nada. Bueno, pois está moi ben todo isto que acaba de dicir o señor Plácido. Non me contestou a ningunha das preguntas que fixe. A pregunta básica é por que elixen vostedes estas 5 empresas e por que a cantidade dos contratos é sempre, non son unha dúcia, Vou repetir novamente porque parece que non fomos suficientemente claro con elo. Mire, Manuel Viso e Hijos, dos 75 contratos,
54 teñen a mesma cantidade, 39.669,42. O 72%. Nas medidas de tendencia central hai a media, a mediana, a moda, son 3 indicadores de tendencia central. Sabe cal é a frecuencia dos restantes contratos desta empresa? E falamos de cantidades. Un contrato de 21.489,59, un contrato de 28.494,39, un contrato, e así sucesivamente. Pero, curiosamente, hai 54 contratos que teñen a cifra de 39.669,42. A ver como me explica. Ao mellor na segunda quenda, se o fai, me dá esa sorpresa que a min agradaríame. En Camiños de Ourense, outra dúcia según vostede, e resulta que son 68, e resulta que dos 68, 48, non unha dúcia, e falamos da segunda empresa, teñen a mesma cifra de 39.669,42. Por qué? E a frecuencia dos demais, de todas as demais categorías hasta os 68 contratos, é un, excepto 3 contratos de 24.793,39. Bueno, pero podemos pasar a seguinte, a Cruzval. En Cruzval, e falamos de importes, temos 15 dos 37 contratos, ca cifra de 39.669,42, que o escoite todo o mundo, 39.669,42. Ha sido usted agraciado con un novo contrato menor pola Deputación de Ourense. E o resto, a frecuencia de un, prácticamente en todos, menos 3 contratos que hai de 12.396,69 e 2 contratos que hai de 18.595,04, por exemplo. Claro, todo isto pode ser excepcións, pero chegamos a Covieste que é o mesmo, chegamos a explotacións medioambientais e é o mesmo, e sempre a mesma cifra. Claro, tarifa plana. E xustamente no límite dos 40.000, ese bordear a legalidade que, oiga, que se aprobar a moción é cuestión de cambiar o título, cambiamos, Se o que queremos aquí é que mude o xeito de facer política esta Deputación Provincial, que saibamos todo o mundo por que determinadas empresas están beneficiadas cunha serie de contratos e por que outras nin sequera teñen a posibilidade de optar a eles. Nos queremos, en definitiva, que esa transparencia que só está en cuestións como número de contratos, diversas actuacións, non estén na xustificación das obras. Fala vostede de que desde a Lei de Contratos do ano 2019, pero é que mire que a instrucción que fai precisamente, neste caso, a propia Secretaría Xeral da Deputación, esa instrucción donde se pide que se xustifique claramente que non existe fraccionamento, é de marzo, perdón, de instrucción de servicio 1/2022. É deste ano. Porque é desde este mesmo ano, desde que vostedes empezan a ter algún tipo de temor, a ver se vai ser que isto nos vai ter algún tipo de consecuencia no futuro. E, bueno, teño que dicir algunhas cousas que non podo deixar pasar tamén, que falan vostedes repetidamente, e terxiversan, e calumnian, e malmeten, co asunto dunha vez máis dos autónomos, cando vostedes saben perfectamente que están recurridas non as axudas, sino as bases das axudas. E están recurridas, entre outras cousas, porque se presentaron, mire, vou dicir claramente, o mesmo día que se publicou a axuda, eso é innegable porque o ten vostede mesmo, o mesmo día que se presentou a axuda, cando ainda non levaba ningún minuto presentada a axuda, un montón de empresas xa presentaron toda a documentación. Como sabían o que se iba a pedir? E como o tiñan listo? A alcaldesa do Imbra puña no seu Facebook como van ser estas cousas. Tamén parece que o puña no caso de Boborás. E incluso, o daquel momento alcalde de Ribadavia, todo o mundo o pudo comprobar. Todo iso está aportado. Miren outra cousa. Cando nos levamos a xuizo esta cuestión, o que se fixo, ni máis ni menos, é pedir que se revisaran as bases. Non vamos contra as axudas, vamos contra vostedes que fixeron esas bases. Non vamos contra ningún autónomo. E por que non lle contan á xente cantos autónomos están personados? Por que non contan cantos quedan ao fronte da causa? Por que non contan que vostedes, cando se suxeriu que se houbera responsabilidade patrimonial e tuveran que responder vostedes, dixeron que de ninguna maneira? Que sexa a Deputación.
Porque vostedes, cando van contra alguén que lle corresponde unha compatibilidade e perden, e recurren, e volven a perder, vostedes non gastan nada. Iso paga a Deputación cos fondos de todos. Igual que a indemnización que terán que pagar por o seu modo de actuar ilegal. Alegal e, ademais, moralmente reprobable. Porque non se pode actuar desta maneira pisoteando a xente. E porque non se pode vir aquí a calumniar gratuitamente a todo o mundo. E teño máis cousas que dicir, pero vou máis guardar para o final, porque algunhas delas tamén van ter a súa amiga. Como sempre, non responda a ningunha pregunta, quedámonos todos ca dúbida de por que elixiron estas empresas. De verdade que non vai a distraer o obxecto desta moción. Mire, vostedes poderán acusar aos concellos coas limitacións, cos orzamentos, con todo o que teñen de que recurran aos contratos menores. Poderán facelo. Vostedes seguramente creen que non dañan a imaxe de ningún concello, mentras que se sinten dañados cando vostedes son sinalados con toda a razón do mundo, cando é unha administración pública que ten todas as posibilidades de facer, pois bueno, contratacións abertas e con un procedimento con moito persoal para leválo adiante, non compare. Bueno, teñen tamén a estrategia do sinalamento persoal, esa estrategia de que, bueno, o problema non é o Grupo Socialista, sino que é o seu voceiro, que busca protagonismo, que busca manterse, que é apartado, que é unha mala persoa, que non ten dereito a unha compatibilidade, e que despois vai ao enxulgado, vaya por Deus, e resulta que vostedes son unhas persoas que parece que actuaron ao marxe da lei, con informes dos propios secretarios, con informes e con todo en contra. Miren por donde. E van vostedes e son condenados. E vai ser gratis, porque vostedes non vai pagar nada. Verdad? Pero vostedes debían patrimonialmente facerse cargo do dano que causa. E ademais vostede, teño dito máis veces, a ver, hai un presidente que non actúa moitas veces de presidente, permitan que se fagan certas desfeitas que non son asumibles. Por suposto non intervén e ten outras persoas para que falen por el. Pero mire, eu falo co apoio dos meus compañeiros e compañeiras, que cando fixo falta ir a pé hasta Madrid a facer 500 km a pé fixérono, e nadie os forzou. E podo lle dicir por qué, porque este é un grupo moi unido, por moitos que vostedes traten de meter e de furgar intentando outra cousa. Como lles gustaría, ademais, un grupo que non ten nada que gañar, que non se dedica a ter colocada xente na Deputación, por exemplo, e outro tipo de cuestións. Mire, sabe por que perden moitas provincias poboación? Non me dirixa vostedes non é relevante nesto. Mire, perden moita xente poboación por un motivo, por o caciquismo. Ya hai un montón de estudos, investigacións e traballos que demostran a equivalencia entre caciquismo e perda de poboación, falta de desenvolvemento. Isto é o que pasa. E aquí, pois, miren, hai cuestións que son relevantes con respecto a esta moción. Vamos a seguir, que aparte do reparto que fan aquí clientelar a unhas cantas empresas, 5, xa dixen os nomes, non vou insistir que xa o coñece todo o mundo, non fago como outras persoas que dicen e falan de empresas e non soltan nomes. E, ademais, o fan por un motivo, porque resulta que esa mesma empresa que se supoño eu que se refire traballa en moitos concellos do Partido Popular. Pero isto esquéceno, iso ocúltano, porque é cuestión de competencia, sabe? É cuestión de competencia, non é cuestión de clientelismo. Pero aparte de aquí, que existan empresas que se levan esta acumulación de contratos na mesma cifra sempre. De verdad, que podían facelo mellor, verdad? A mellor variando un pouquiño, pero non, son tan descarados que non lle importa facelo. Despois tamén se reparten o territorio, presidente. Me dixen vostede que vostede é o que sabe desto. Por exemplo, na primeira empresa, Manuel Viso e Hijos, pois ten un área de funcionamento, por o que se ve aquí, que cae sobre todo pois por a zona de Padrenda, 14 contratos, por a zona de Cartelle, 10 contratos, por a zona de Cortegada e Castrelo de Miño. Despois, con 3 contratos, levas uns cuantos máis, pero esta cae por aí. Camiños de Ourense, sobre todo, pois cae por Esgos. Parece que ten certa querencia por ese lugar. E despois, bueno, tamén por Beade, por uns cuantos lugares máis que podemos citar. Pero non é a única, porque seguimos cas querencias por lugares. Cruzval, sobre todo, cae en Leiro. Cousa tan curiosa que ten que ter Leiro para traer esa empresa, Leiro, Beariz, Gomesende ou Arnolla. E Coviastec, sobre todo, cae en Punxín, oiga, Punxín e Reiriz, e despois algo hacia Tandrexe e Irixo. Explotacións medioambientais, Lobios, e Baltar. Caramba, é que aquí parece que as obras se van en función das empresas e non son as empresas as que teñen que concurrir para ir ás obras. Entón, é que hai unha acumulación de contratos con unha cantidade
para uns distintos lugares, todo perfectamente pautado, como se fora unha trama, verdad? Eso, pois, dá moito que pensar. E mire, hai que ser honrados e parecelo. E aquí, pois, parecer, non parecen moi honrados. Voulle dicir algo máis. Con respecto ao que decía ahora o señor Ojea, que tamén me chamou a atención de eso de que non se lee moi ben o que pon aquí, pero mire, leollo eu, O punto de acordo di acomodar os procesos de contratación á legalidade vixente e aos contundentes informes emitidos polo Consello de Contas de Galicia, evitando, é o que pon aquí, o uso abusivo dos contratos menores convertidos actualmente no procedimento normal da adxudicación. Que problema ten para votar isto a favor? Si estamos dicindo que se cumpla a lei. Claro, eso pasa cando, por exemplo, vostede, no seu propio goberno municipal agora recurre ao contrato menor. E recurre ao contrato menor con certa frecuencia. Hai aquí unha empresa que non sei se lle sona o nome, que se chama Diagrama Ingeniería de Galicia, non sei se sabe quen é o titular, que resulta que ten contratos de servizos. 14.997,25, 14.901,37, 14.996,08, 14.995,95, 14.000, todos así. Contratos que son a partir de xullo deste ano. Creo que todo o mundo sabe quen é o titular desa empresa, se non... Pois non, señor Cabezas. Parece que hai algunha entente. Alguén o podería pensar, non? Isto non me extraña que vostede diga que, caramba, isto dos contratos menores é unha facilidade que deben ter os concellos. Moita xente pode empezar a preguntarse para que esa facilidade. Porque todo no límite dos 15.000 euros de contrato de servizo. Pois claro, eu entendo a súa posición, que é unha posición de difícil defensa. Pero bueno, estamos en Ourense. Claro que fai falta un cambio, claro que sí, un cambio na cidade, un cambio na provincia. É tempo de relevo, é un tempo de relevo natural cando as cousas están carcomidas, cando as cousas van recuando cada vez máis para atrás, e cando non hai argumentos de defensa. O único argumento de defensa é os demais fano, pero vostedes non se defenden. Vostedes non dan un solo argumento que nos permita decir no, por esta razón e por esta outra razón e por eso elegimos estas empresas, estes lugares, estas obras e distribuímos desta maneira o territorio da provincia. Esta é a realidade. De verdade, a xente que está aí fora escoitándonos non é tonta. Sabe moi ben de que vai isto. E todos sabemos que isto non vai mudar. E non vai a mudar hasta as eleccións, de non ser que medien outras cuestións que non son descartables. Unha delas, por exemplo, foi fai pouco unha cuestión dunha compatibilidade. Todo o mundo sabe, é verdad? Sobre eso non escoitei dicir aínda, pois a verdade, equivocámonos, non estuvo ben o que fixemos, tiñamos os informes en contra, e nós, a verdade, non deberíamos haber feito o que fixemos porque sabíamos que estaba mal. Sen embargo, fixérono. Bueno, todo ten as súas consecuencias. E tamén terá as súas consecuencias o seu modo de actuar ou nas urnas, e se non é nas urnas, o mellor nos xulgados. Mais nada.